Foron necesarios 13 días coas súas 13 noites para chamar a atención da xerencia da área sanitaria de Santiago Barbanza, que finalmente accedeu a reunirse cos representantes da Plataforma en Defensa da Sanidade Pública. Finalmente, podemos dicir que entraron en razón, porque o único que pedíamos dende a plataforma era justamente que nos recibiran, que poder falar, poder ter ocasión de tratar o grave problema que son as listas de espera na sanidade pública. En realidade é unha demanda que viñamos facendo de hai máis de 2 anos e o peche foi a última consecuencia de non recibir resposta. Sempre estivemos precisamente abertos a dialogar con eles, o único que queríamos é poder falar cos responsables sanitarios e tratar esta cuestión. A xuntanza terá lugar o venres pola tarde no hospital coa presenza do xerente da área sanitaria e o director do centro comarcal. Os membros da plataforma trasladaranlle a súa preocupación ante a situación das listas de espera, así como a necesidade dunha maior transparencia sobre os datos oficiais que se publican e que, ao seu entender, non plasman a situación real da sanidade. Escapar deses datos concretos que non lles queda máis remedio que emitir porque a lei así lles obriga, que é certo que publican os datos das listas de espera de primeiras consultas, pero eses datos están sesgados, son unha parte da realidade. Poden ser certo o dato concreto, pero non refliten a imaxe de consunto, é dicir, se ti non inclúes segundas consultas ou probas concretas que che encargan nesas segundas consultas e aí non mides as listas de espera, poden recibirte moi cedo para a primeira consulta e despois pasarte un ano esperando para a segunda ou para unha proba específica. Do mesmo xeito, nas primeiras consultas, se dá o caso, por exemplo, servicios como traumatoloxía, categorizan as citas entre urxentes, preferentes e ordinarias, me parece que lle chaman. Neses casos, non é o mesmo unha persoa que rompe unha perna na rúa e lle van a atender en 3, 4, 10 días, alguén que ten un problema de traumatoloxía que é moito máis longo, que se considera ordinario e o mellor está esperando 6 meses. Se ti fas a media de todo isto, o que sae é que a lista de espera é de 2, 3 meses, cando en realidade hai pacientes e usuarias que están esperando moito máis. Entón, o que se trata é de non camuflar a realidade detrás dunhas cifras, senón abordar o problema e ver cal é a posible solución. Ao longo deste encerro, non só a cidadanía, senón tamén o tecido cultural da comarca amosou o seu apoio á protesta na que se recolleron preto de 2.000 sinaturas. E a realidade demostrou que hai un colectivo detrás, que é esta veciñanza, e unha proba clara diso é que, tendo unha mesa ali, pusémonos a recoller sinaturas e recollemos en 10 días 1.700 sinaturas de apoio de pacientes, familiares e usuarias. A decisión de poñer fin ao encerro non supón o cese das concentracións semanais, que se manterán diante dos centros de saúde de Aguiño e da Pobra, así como en Rianxo o primeiro martes de cada mes.